Ola, boa tarde. Os golfiños de Vigo están acabando coa anguía. Os mariñeiros de Arcade denuncian esta situación insostible na ría por mor desta nova situación provocada polos delfíns. Os cetáceos estráganlles as nasas para comerlle as presas, o que lles leva provocado graves perdas económicas. Rompen as redes, fan buratos e así é imposible pescar nada, claro. As capturas reducironse moito porque todas as mañáns, cando vamos a levantar os aparellos, teñen buratos. Entón as anguías escapan todas ou as que non escapan van directamente para o estómago do animal. Lugo vive a gran fin de semana do Ardelucus. Toda a cidade viaxou no tempo ata os días do Imperio Romano e hoxe celebra o Día Grande. Esta tarde será o gran desfile, pero hai moitas máis actividades. Xoel. Sí, Alberto, dende loita de gladiadores e ata o grande circo romano, para o que, por certo, xa se esgotaron todas as entradas. Esta fin de semana, Lugo volve a converterse en Lucus Augusti, iso sí, co permiso dos castrexos, nunha cita que está declarada como de interese turístico internacional e que deixa cifras de ocupación por riba do 90%. O hidromel galego triunfa no estranxeiro. Esta bebida alcohólica ancestral, feita con auga e mel fermentada, volve estar de moda. Un apicultor da Pobra do Caramiñal acaba de gañar un concurso en Portugal na modalidade de hidromel caseiro, medíndose con fabricantes polacos e mexicanos que adoitan triunfar en todos os concursos. E aparte, depois, ao final da cata, só aquelas hidromieles que consiguen un ouro teñen unha segunda cata. E en esta segunda cata, solo entre os que tiñan ouro, quedei de terceiro, o sea, unha medalla de bronce, que para min non sei se é máis importante unha que a outra. Os mariñeiros de Arcade denuncian unha situación insostible na ría de Vigo por mor dos delfíns. Os cetáceos rompenlle as nasas para comerlle a anguía, o que lles leva provocado graves perdas económicas. Despois dun día de traballo chegan a terra os barcos da anguía e, como desde hai varios meses, con malas noticias. Os delfíns volveron romperlle os aparellos e comerlle o peixe que quedara atrapado nas nasas, así que teñen que traelas para terra para remendar as redes, sen peixe e sen aparellos. Quedamos en aparello, as capturas, non sabes a cantidade de peixe que perdes nin os kilos que se perden, pero é bastante. É bastante porque ela ataca o que é peixe grande. Amarra outro barco en Arcade e con as mesmas novidades, aparellos para terra para coser os buratos. Hai que achegar o coche ao peirao para carrexar os aparellos esgazados. En Arcade pasan máis tempo remendando aparellos que pescando. Moito tempo, porque ao principio tamén remendabas así a carreira solo por tapar buraco, pero chega un momento que a rede xa non dá máis de sí, entonces ao final tes que chegar a casa, cortar o buraco ben cortado, meter un parche, e ao final danche todos os días ás 10 da noite repasando, e ainda así eu debo de ter ahora mismo unhas 40 acumuladas na casa se ser capaz de acabalas. Outro barco que chega e outro que trae nasas rotas. Rompen as redes, fan buratos e así é imposible pescar nada, claro. As capturas reducironse moito porque todas as mañáns, cando vamos a levantar os aparellos, teñen buratos. Entón as anguías escapan todas ou as que non escapan van directamente para o estómago do animal. E traen as crías con elas, están con elas e miras como levan a zona de onde están os butróns e como lle están enseñando prácticamente a buscar o peixe. O animal é bonito, que a nós tamén nos gusta miralo, pero a verdad que está nos dando demasiado dolores de cabeza. Era un traballo que nos gustaba a todos, inda que nos teñen de malos, con nos veñen biólogos a diario que nos miran as capturas, que non facemos nada malo, pero cada ano isto vai a máis. A confraría traballa nun proxecto para facer nasas con rede máis resistente, con Kevlar, pero estiman que na ría hai unha sobrepoboación de delfíns. Comparan a situación a do xabaril en terra. Polo que se mira por aquí, míranse manadas de centos e centos de golfiños por toda a ría. Nos estuvemos traballando en Moaña tamén no inverno, xa estaban por ali, e aquí siguen estando centos e centos de golfiños, co cal aquí, desde logo, en peligro non parece que estén. E, por outra banda, a luita contra o furtivismo non cesa. Nas últimas horas, Gardacostas de Galicia incautou 262 nasas e aparellos ilegais, máis de 60 kilos de polvo, 14 de ameixa e 1 kilo de nécora camarón. Foron operativos que tiveron lugar en Mera, a Illa da Arousa, e tamén na Guarda. Todas as especies devolveronse ao mar. En Santiago de Compostela buscan o condutor ou condutora que esta noite provocou unha colisión en cadea con 4 coches implicados. Foi na fonte de Santo Antonio, moi preto da Praza de Galicia.
Segundo a policía local, deuse a fuga. 2 persoas sufriron feridas, pero non revisten gravidade. E a Policía Local de Lugo investiga a autoría dunha pedrada que feriu na cabeza a un viandante o pasado xoves. A pedra, do tamaño de medio puño e con arestas cortantes, foi guindada dentro a darbe da muralla. Un home resultou ferido na cabeza dunha pedrada cando pasaba rentes da muralla de Lugo. Sucedeu nunha zona concorrida, situada a escasos metros da Porta de San Pedro. Contra o mediodía, alguén tirou dentro da darbe un crollo de tamaño considerable que lle abriu unha fenda á vítima cunha aresta cortante. Segundo relatan algunhas das numerosas testemunhas, daquela comezou a sangrar profusamente. Vimos de repente moita xente aquí arremolinada, e logo vimos un poquinho de sangre aí con unhas gotiñas aí na ceira. Empezamos a preguntar que estaba pasando, pasaba xustamente un amigo meu, e díxome, non, tiraron unha pedra dende arriba. É unha pedra máis ou menos así como a metade dun puño, pero era un pouco filuda, tiña algo de borde. Xa colleron unha pedra e mandala para baixo e de alguén que non ten a cabeza no seu sitio. Ata o lugar acudiron varias patrullas da Policía Local de Lugo. De feito, os axentes foron os primeiros en asistir ao ferido. Agora están a realizar pesquisas para identificar a quen corresponde a autoría da agresión. Vivo aquí diante e cadoume velo aquí no momento, claro. E salín e non sabía que facer, pero xa veo a ambulancia e a policía estaba todo controlado, digamos. Non vin quen foi, non sei se foi un chaval, se foi un señor maior, non sei. A mí me impactou. Estaba aquí de sangre, ainda está aí a señal. E claro, estaba a policía, falei con ela e dixenlle que había que ter un pouco de... vigilar algo aquí. Porque claro, non é a primeira vez, tirando pedras desde arriba. Unha persona desa naturaleza que é capaz de tirar unha pedra sin saber que pode matar a unha persona ou que lle pode facer daño, que pode causar cousas, evidentemente hai que investigalo e que a persona que se faga responsable dos seus actos. A policía subiu para arriba a ver se localizaba quen o fixo, pero non sei se ao final o toparon alguén ou non. Tras ser auxiliada por testemunhas e axentes, a vítima tivo que ser trasladada a ULA, onde lle practicaron as correspondentes curas e avaliaron o alcance das feridas. De seguido imos ata o Monte do Gozo a ver como chegan de forzas os asistentes ao Festival O Son do Camiño no seu último día. Onte Linkin Park deixou o nivel moi alto. Nos minutos aquí no Galicia. Fin de semana de calor, de alertas nalgúnas partes do país. De feito, imos dar un paseo para ver como están as temperaturas a estas horas. E comezamos cos 23 graus que hai agora mesmo en Celanova. Vemos a Praza Maior, por certo, que está balada para a carreira nocturna doxe e fan ben en facela esas horas porque hoxe superarán os 30 graus. No sur da provincia de Pontevedra, hoxe as temperaturas correspóndense un poquinho máis co mes de xuño. 25 graus agora mesmo en Baiona. Imos de punta a punta do país, pero conservando eses valores, os 25 graus que hai tamén con ceos despexados agora mesmo en Ortigueira, na provincia da Coruña. Un día complicado hoxe, en Verín, con 35 graus de máxima. É certo que os cigarróns están afeitos, pero iso de 35 graus son 35 graus e máis hoxe, cada máis non se move unha folla, non hai vento. E rematamos na montaña, no Cebreiro, no concello de Pedrafita, que aínda que non o pareza nas imaxes, si teñen ceos despexados e un estupendos 27 graus. Pois xa viron como andan as temperaturas por algúns puntos de Galicia. Mañá subirán e xa serán máis propias da canícula que adoita visitarnos en agosto. A isto hai que sumarlle as noites tropicais que non baixan dos 20 graus, aínda que a tendencia é a que ese calor se intensifique nos vindeiros días de xeito xeralizado. En todo o país, hoxe, o mellor lugar para palialo son as praias, a brisa e a auga do mar. Samil, Riazor ou Silgar locen case como en pleno agosto. Paseos na area, mergullos para aliviarse e os parasóis, que cobren prácticamente todo o espazo destas praias. Este ano foi, o mes de xunio foi horrible. O sea, horrible en o sentido de que foi moi quente, non?
xulio vai camiño de ser, e polo que dicen ou polo que pronostican os meteorólogos, efectivamente, estamos nun momento en que as temperaturas dispáranse, non? É o mesmo poder falar dunha vaga de calor co mar aquí ao lado, cun chiringuito da praia, cunha cerveciña fresquiña, que no interior de Galicia, que, bueno, tamén teñen formas de refrescarse, teñen os seus ríos, teñen as súas cousiñas que facer para tomar un pouquiño fresco tamén. Parece que cada ano o verán empeza antes e dura tamén máis tempo, non? Xa temos verán desde maio hasta setembro. Pois sí, non sei se isto é o calentamento global ou o que, pero sí, é certo que iso está pasando. Unha vertedura obrigou o Concello de Baiona a desaconsellar o baño na praia de Santa Marta esta fin de semana en plena primeira vaga de calor do verán. O incidente tivo como orixe o sistema de bombeo que se atopa nas proximidades. Desaconsellouse o baño ao detectar a presenza dunha bacteria nas augas. O problema xa se solucionou, pero recoméndase evitar o baño ata poder realizar unha nova analítica o vindeiro luns. Seguimos con máis cousas. Lugo segue inmersa na súa viaxe anual aos tempos do Imperio Romano. Hoxe é o día grande do Arde Lucus. Que programa hai para hoxe, Soel? Hola. Pois, Alberto, unha das actividades máis agardadas por todos de seguro que ese desfile de tropas romanas e de tribus castrexas que vai ter lugar ás 8 da tarde na Ronda da Muralla, pero o programa de actividades inclúe propostas do máis variadas e ademais tamén para todos os públicos. Lugo convértese durante estes días nunha auténtica viaxe ao pasado, sobre todo grazas ao esforzo tamén de asociacións como Kertix. Nos temos agora a oportunidade de conversar en directo co seu vicepresidente, con Iago Balín. Moi boa tarde. Hola, boas tardes. Lucus se transforma nunha cidade romana, pero eu transformome en Flavius Serenus aquí. Eu son Iago, pero estes 4 días eu chamome de outra maneira. Pois, Flavius, contanos precisamente como se transforma Lugo nestes días. Pois é como unha volta pasada completamente normal. Pasas polas rúas e todo o mundo está vestido de romano ou de galaico, e a xente, en vez de discutir e pelearse, pois zurranse ben aí coas pedras ou coas espadas ou que sea. É moi interesante, hai todo tipo de actividades, hai talleres de piedras, de mosaicos, hai bendicións, bodas, hai todo tipo de actividades. De verdad, cando participas, eres parte da Roma antiga, é increíble, sí. Vos na vosa asociación en Kertix, canto tempo levades facendo este tipo de actividades? Pois en Kertix, aínda que nos fundamos no 2016, a primeira vez que ficimos o Arde Lucus foi no 2020. Non sei se te acordas que no 2020 hubo unha peste aquí romana que non podíamos salir de casa, como que empezamos online. Como? Facendo recetas para que todo o mundo pudera facer comida romana en casa. O que pasa é que a comida romana, pa gustos cores, podemos dicilo desta maneira. E logo, pois, conseguimos este campamento que aquí representamos unha vila romana. Entón, temos artesáns, temos feiticeiros, temos cesteiros, temos herbolarios. Facemos todo tipo de actividades. Por exemplo, para protexer a casa temos un exorcismo que se chama as Lemuria, que veñen os fantasmas do inferno. Entón, o pater familias pois bendice a casa para protexer a súa familia. Tamén temos clases de latín, o chamamos vulgaris, porque aí ensinamos a xente como falar latín de a pé, de hola, que tal, ben, quero unha cerveza, por exemplo, e tamén o máis importante é tamén aprender os insultos, que os romanos poníanse a parir dunha maneira que era increíble. Os grafitis, aí hai moitísimas cosas superinteresantes e a xente lles gusta moito, sobre todo cando son malsoantes destos que non podo decir na tele, pero eso. Pois moitísimas gracias, Flavius, por atendernos. Pois queda aí ese convite para todos os que queiran vir durante esta fin de semana aquí ata Lugo para coñecer eses costumes romanos, tamén castrexos, nunha cita esta, o Arde Lucus, que está declarada ademais como de interese turístico internacional. O Arde Lucus deste ano é especial. O evento festexa o seu 25 aniversario. É por iso que podemos botar unha allada ao pasado e lembrar as orixes dunha festa que está máis que consolidada na cidade de Lugo. Foi unha cousa dos bares do casco histórico, que se xuntaron varios locales de hostalería para facer unha festa e intentar un pouco, a ver, que a xente non se marchara a Sarria e a Coruña, que por San Xoán todo o mundo marchaba. Entón fixeron unha festa que era de orixe romana, como estaba o tema da muralla recentemente, creado o Patrimonio da Humanidade, e foi unha festa que empezou da forma máis estúpida, porque realmente sacouse unhas barras á rúa estes locais, puxeronse unhas sábanas por encima en plan cutre, en plan de calquera forma, e así empezou o Arde Lucus. Non foi ata o ano 2007 cando naceu a primeira asociación, a Cors Terceira, que aínda segue activa e, ademais, é unha das máis espectaculares.
Un grupo de xente que dixo, bueno, pois vamos darlle unha volta máis a este tema, pois naceu a primeira asociación que somos nosotros, equipáronse, evidentemente, daquela época, cos medios que tiñan, non ten nada que ver co que temos ora, vamos avanzando un pouco, intentamos recrear o máximo fielmente que podemos. Todos coinciden nunha grande evolución nos últimos anos. Foi tal o progreso que xa os chaman de fora de Galicia para montar as festas de recreación histórica, por exemplo, de Mérida, de Augusta de Mérida. De unha festa impresionante, sabes, no teatro, en el templo de Diana, que é unha maravilla. Pero claro, fomos 8 asociacións de Lugo, 8 a montarles aquelo. Teñen xente, pero non teñen el volumen que temos aquí, entendes? Entonces, a nosa festa, eu sempre digo, non sei se é a mellor do mundo, a mellor de España, pero é totalmente distinta. 25 anos de historia, pasando dos bares aos grupos, que deixan un panorama con vistas ao 2026 con cerca de 20 asociacións e un programa que traerá de volta aos romanos en 4 días cheos de historia. E precisamente os romanos eran os que tamén bebían hidromel, unha bebida alcohólica ancestral feita con auga e mel fermentada que agora volve a estar de actualidade. Un apicultor da Pobra do Caramiñal acaba de gañar un concurso en Portugal na modalidade de hidromel caseiro. Mediuse con fabricantes polacos e mexicanos, que estes son os que adoitan triunfar en todos os concursos. Fernando imparte cursos de formación para outros apicultores e como este sector é moito máis que mel, hai 5 anos empezou a fabricar hidromel. Tanto se animou que acaba de participar nun concurso internacional en Portugal con resultados moi exitosos. Quen fun capaz de esta hidromiel ter moi boa aceptación, feito foi que me deron a medalla de ouro na miña categoría de como caseiro e aparte depois ao final da cata solo aquelas hidromieles que consiguen un ouro teñen unha segunda cata. E en esta segunda cata, solo entre os que tiñan ouro, quedei de terceiro, o sea, unha medalla de bronce, que para min non sei se é máis importante unha que a outra, non? A elaboración coa que triunfou está feita con mel de castiñeiros do Barbanza, auga, lévedo e 8 especias, e ten tanta graduación como o viño, 14 graus. Sí, hai mercado, pero, bueno, é un mercado moi exclusivo. Nós, con esta hidromiel, vamos a ir ao mercado, digamos, de unha hidromiel fina, limpe, tipo gourmet, para que a xente saiba apreciar esa hidromiel, non? Nós queremos fabricar varios tipos de hidromieles con varias categorías diferenciadas, seca, semidulce e dulce, para poder abarcar un pouco máis. A segunda distinción soubolle a ouro, tras competir con fabricantes de 14 países, sobre todo con mexicanos e polacos que destacan na elaboración desta bebida alcohólica ancestral, xa está preparándose para a profesionalización cunha empresa familiar e poder sacar este produto ao mercado no prazo dun ano. Pois a ver que seguimos sacando o peito. Un mel de Ribeira Sacra fíxose coa máxima distinción a calidade nos premios internacionais celebrados en Londres. Nesa categoría obtivo a medalla de platino, a que se suma a Douro no apartado da imaxe e presentación. Das colmeas dunha explotación apícola do Sabiñao, na Ribeira Sacra, sae un dos mellores meles do mundo. Así o indica a medalla de platino á calidade que acaba de gañar nos últimos premios internacionais celebrados en Londres. Eu creo que a excelencia está precisamente en facer as cousas con amor, non? Con cariño, nos realmente nos pregunta moita xente que é o que lle facemos a mel. E noso mel precisamente non lle facemos nada, non? Noso mel é un mel natural, sacado en cru, e é un mel que nos avala durante tantos e tantos anos, que nos lo va comprando moita xente, confiando en nós. E só che podo dicir que o noso mel é un mel natural, non lle facemos absolutamente nada. Non foi o único galardón que este mel obtivo no certame londiniense. Tamén foi distinguido, neste caso coa medalla de ouro, pola súa presentación e pola súa imaxe que conxugan tradición e modernidade. Non en van, o titular da explotación premiada pertence xa á 4ª xeración dunha familia de apicultores. Empezou o meu bisavó Xosé, a miña avoa Pura, que era a mamá do meu pai, e o meu pai, que leva pois con 85 anos seguindo aí cas súas colmeniñas e loitando día a día, non? Levamos pois moito traballo, a verdad, moito traballo. Meu papá tuvo tamén as abellas, vale? Entonces eu fun un emigrante e cando viñen de Alemania, pois me comprei as abellas. E desde aí, entendes,
tuve bastante abellas, cosechei bastante mel. Nas últimas edicións doutro prestixioso certame internacional, o de París, o mesmo mel foi distinguido coa medalla de ouro 2 veces consecutivas. Trátase, ademais, do único produto que loce as etiquetas da IGP Mel de Galicia, Artesanía Alimentaria e Galicia Calidade. Última xornada do Festival O Son do Camiño no Monte do Gozo, hoxe con importante presenza de artistas galegos. Onte fui a quenda dos californianos Linkin Park. Que lle pareceu a xente o concerto, Andrea? Dende aquí, dende Plató, xa che dicimos que nos pareceu espectacular. Pois, Alberto, aquí no camping, dignos o mesmo, sen dúbida. Linkin Park foron uns dos favoritos desta pasada noite, pero, por suposto, tamén a artista californiana Katy Perry deixou o listón moi alto. Aquí, neste camping, os asistentes aínda teñen moitos folgos para afrontar este terceiro e último día do Son do Camiño. Están aquí neste camping amañándose porque aínda quedan 15 concertos por diante nesta xornada con Lola Índigo, Sensenra, Guitarrica de la Fuente, tamén os galegos Carlangas e Ortiga. E para aqueles que queiran estar de troula ata a madrugada, que saiban que hai un escenario exclusivamente de música electrónica que ata as 4 da mañá vai estar pinchando música para poñer fin a esta edición do Son do Camiño. Grazas, Andrea. Volvemos ao campo. As temperaturas suaves desta primavera adiantaron a maduración das vides nas Rías Baixas. Polo xeral, atópanse en moi bo estado sanitario, pero compre non baixar a garda cos fungos, sobre todo co oidio. Nos Salnés as viñas camiñan cara a vendima cunha semana de adianto na maduración e un aspecto do máis saudable. E iso que a campaña comezou aquí cun sobresalto, provocado polo pedrazo no mes de abril. Ainda a día de hoxe, pois, bueno, se poden observar aínda os danos que ocasionaron, pequenos despuntes, follas rotas, pero, bueno, a verdade que recuperaron bastante ben, porque, bueno, foi un granizo potente, pero, bueno, ainda colleu o que a viña nun estadio no que foi capaz de aguantar ben. Polo demais, está a ser unha primavera cálida pero tranquila, sen ataques destacados do temido mildio nas parras de Albariño. Pois, bueno, polos cuidados que están dando os viñedos, polas condicións que estamos tendo, pero, bueno, a verdade que está sendo unha campaña moi benévola para o tema de enfermidades. Con estas temperaturas tan elevadas que hubo de hasta 36, 37 grados durante varias horas, o mildio se inactiva bastante. Pero moito ollo, o perigo está agora noutro fungo, o oidio, que resiste a calor abafante e ataca cando a uva ten o tamaño dos chícharos. Con estas condicións climáticas que temos hoxe, por exemplo, de néboas densas, luz difusa, é o momento peor. E agora vai empezar forte o oidio. Manchas amarelas e unha peluxe gris na folla denotan a chegada do oidio. A máis de tratalo, un consello para previlo é airear a viña para que entre luz no acio. Quitando follas, pero moi importante, non quitar as follas que están xusto enfrentadas aos acios, porque os acios tamén teñen que alimentarse e o seu alimento ven das follas. Agardan que a prevención funcione e que os acios sigan o ciclo con normalidade ata se transformar en viño aló polo mes de setembro. Viaxamos agora ao interior da provincia de Lugo, imos a Friol, onde a ferraxería Casa Terrón cumpre 110 anos ao servizo dos seus veciños. Vexan. Os veciños de Friol levan 110 anos acudindo á mesma ferraxería, Casa Terrón, que leva dende 1916 axudando a todos aqueles que precisan de algunha ferramenta ou un electrodoméstico. Agora atópase xa traballando a terceira xeración da familia. A tenda chamase Casa Terrón por miña avoa, que era a mãe de meu pai, e ela foi con meu avó quen empezou este negocio o ano 16. Incluso antes, o que pasa é que como non temos ningún documento, pois dixemos o ano 16, que é o primeiro documento que temos que podemos demostrar unha data, non? E nestes 110 anos non foi pouco que cambiou. Moitísimo, o sea, bueno, pois xa teño unha edad e a xente que empeza a ter unha bota a vista atrás hai 30 anos e non se imaginaba o mundo no que vivimos agora. As tecnoloxías evolucionaron moitísimo e vamos un pouco a par, como vamos todos. Pero que o ano de fundación non nos faga pensar que non están ao día. Todas as xornadas de traballo comenzan co móvil. Teñen que actualizar as contas nas redes sociais. Usámolas bastante, Facebook e Instagram, porque cada día imos ensinando o que vai chegando e o que temos na tenda, e a verdade é que a partir deso moita xente se interesa e pregunta
despois polas cousas. Axuda bastante a vender. Precisamente en internet atópase tamén unha das ameazas deste tipo de comercios, as plataformas comerciais que quitan clientes, pero o comercio de proximidade ten aínda moitas vantaxes. Os galegos somos moito de tocar, e ver, e ter as cousas, e telas físicamente, eso sería o primeiro. Nós temos moitos artigos, podes velos, tocalos, sabes o tamaño, sabes se é grande, se é pequeno, se é blando, se é... Sobre todo, que podes velos ao natural. De cara ao futuro, son optimistas, non descartan seguir abrindo outros 110 anos. Galicia Noticias quedan agora da man de Xesús Peleteiro a previsión do tempo e da calor. Que pasen boa tarde, vémonos mañá outra vez Novos Días ás 10:30.